Todo mal. Veña, vamos con a seguinte recomendación. Sí. Escarabella decora calabazas. Ah, hostia. Decorar calabazas, todos os que temos sobriños sabemos que non é tan fácil. E moito cuidado, porque se che escapa o cuchillo e eu xa perdín a 2 irmáns por culpa de... Sabes que pasa? Aquí en Galicia, decorar No, para comer. para comer é raro. Aquí, pela la calabaza e cócela para comer. Non se conoce nada que se pode comer que se utiliza para outra cousa que non sexa comer en Galicia. No, nunca Non sei se me expliquei. Sí, perfectamente. Nunca posei. O sea, nun país no que se aproveitan as pezuñas do porco. Como vas a usar unha calabaza Para la adornar. decoración? Para adornar. No, é que é para decorar a porta, para poñer unha velica. Pero que estamos na casa de Isabel Preisler. Miña abuela dixe que vas joder unha calabaza para decorar e dixe, pero ti, estás mal. Dache calabaza na cabeza. Sabes que che di túa abuela? Sabes que decora tamén moi ben? Unha hostia que che vou meter. Así que isto non recomendamos. Nos recomendamos, en vez de decorar calabazas, facer crema de calabaza. Despois tiralo e comer churrasco. Vou che contar unha anécdota que non che contei. A ver, contame. Mira, estaba a miña abuela outro día falando con súa irmá. Estaban falando de unha comida familiar que vamos ter. E dicíalle súa irmá, é que as rapazas non comen carne. E di miña abuela, é lo que teñen para non comer carne. E di outra, é que son as técnicas. Bueno, aquí hai un que pon organizar unha festa nun granero. Un granero en Galicia é o hórreo. Se faz unha festa nun hórreo, é moi probable que acabe en orgía, porque estás tan xuntiños que non che queda moito máis a facer. Agora unha festa nun hórreo sí que sería spooky, entre os ratos, toda a atrapallada que é. A ver, vamos a dicirlo dunha vez. Para que son os horros en Galicia? Para que paran as gatas de toda a vida. Nos bares deberíamos andar con certificado sanitario. Pegado no cuello. Na orella, como as vacas. A etiqueta na orella. Ali sabes o grado de celiaquía. Claro. Se hai algún tipo de enfermedade contagiosa, bueno, pois sería interesante, a Porque, verdad. por exemplo, estaría guai. Aquí anda Feijóo ahora mismo. Foi pa Madrid e deixou isto en pelotas. Sabía que miralo antes de marchar, joder. Vale, aquí hai un que non me gusta. Bailar con barras que alumbran na oscuridad. Nada. Oh, iso é super divertido. Eso máis ou menos sería ir ver a Panorama, non? Bailar con barras que alumbran na oscuridad. O sea, ir andar a Panorama, coller as bengalas. Gustame moito ir ver a Panorama cando reparten bengalas sempre, ou solo en algúns. No, solo cando vas ti. Pero ese día todos son feitos, reparten as bengalas. Todo? Non é só en épocas especiales como a Guadalupe ou así, non. Todos os días. Sí. O sea, na Guadalupe fan o Carría en Xeira e un día normal tamén. Con pepas. Con pepas. Gustame moito que xa é unha frase mítica en Galicia, a de Lito, que é: non entendes as bengalas todavía. Non entendes as bengalas todavía. Eu creo que habría que empezar a utilizalo como sinónimo sexual. En plan, que estás follando coa tua parella e dicirlle: non encendas as bengalas todavía, que vamos os dous xuntos, non me seas cabrón. E aparte, ven chilito á cabeza e non és capaz de correrte, claro. Eso sería o que nos propón esta lista. Sería o número 18, que é bailar con paus na oscuridade, algo así, brillantes que brillan na oscuridade. Vale. Ir ver a Panorama con bengalas. Bien. Hasta ahora está me gustando o Samaín que nos está quedando. Estás quedando un Samaín chulísimo. Vale. Play. Hide and seek in the dark. Mira, solo entiendo jugar en la oscuridad. Ese te está gustando. Ya me está gustando. Sabes que pon, aí pon. Juega. Aí me sona todo super porno. É problema das palabras, non é problema teu. Nunca lo sabremos. Gústame que pon: juega al escondite en la oscuridad. Que eu propón un dentista, porque como xogas al escondite na oscuridad, has quedar sin dentes. Este era máis porno, Porque este era máis porno, pois espera a ver o siguiente. Se te metes no hórreo a xogar con paus de luz
na oscuridad, o entiendo como acaba. Mira, seguinte. A 20. Xoga ao voleibol con carpet pumping ball, o sea, Co con interior das unha calabazas. calabaza furada como pelota. Unha vez máis, o fisioterapeuta non recomenda esta actividade. No, o fisioterapeuta sí que recomenda, que quere clientela. Que en Galicia podemos facer. Sí, que acabaría no compuñedor en vez de no fisioterapeuta. Pero... A voluntad. Sabes que hai un compoñedor moi famoso por aquí pola zona, non vou dicir cal é, Cal é a zona ou cal é o compuñedor? que ten unha casa moi boa. E chamanlle a casa da voluntad. Porque a fixo el con moita voluntad. Moita Sí, voluntad. fixo moita voluntad. Vale, seguinte. Empezamos cas actividades para parellas. Ah, Guai. bien. Voite votar porque aquí non te interesa. Esto toma por el culo. Vale, Eu entón... podo facer actividades en parella. Sí, mira, primeiro podela facer. Vístete con disfraces de Halloween de parexas. O sea, que poñades os dous un traxe de Halloween en parejita. En combinación. En Galicia, se te queres disfrazar de que a túa parexa de algo de Halloween, de que te disfrazarías? Pois, por exemplo, eu de Ortiga e el de Pilipampín. Vale, outro tipo de disfraz para parellas é mucha inucha. Ah, non é moi de Halloween, pero... A mí dame medo. Despois, máis parexas das que te podes disfrazar de Halloween así de terror. Esther Estevez e Rodrigo Paganelli. Mentras non canten bien, pero como empecen a cantar. Claro, o disfraz sería Esther Estevez de Rodrigo cun micrófono na man para Claro. ser terrorífico. Pois mira, de parella que me podo disfrazar eu só, Xosé Ramón Galloso e o seu micrófono. Vale, o 22. Nin puta idea, non me interesa. É un puzzle, facer un puzzle. Facer un puzzle dun asesinato. No, nada. Resolver un asesinato misterioso. Matar a un asesino misterioso. Matar un puzzle misterioso. Vale, nada, pasamos. 23. Cuddle while I'm watching. Outra vez, ver a televisión. Están obsesionados con ver a tele. Pero cuddle, joder. Cuddle, cucharita. Facer a cucharita mentras ves películas de medo. Sí. Sí. Ah, Aquí nos reímos de mi inglés. Nos hace mucha gracia el inglés del paletillo. Nos habla da Florida, pero teño máis inglés que ti. Tanto París e tanto Ámsterdam e tanto su puta madre. Amé, porque o porno en inglés é o que ten. Pois pareceme moi fea esa acusación, sabendo que eu só escoito porno latinoamericano, que é o que máis me gusta. Ay, síngame, papito. Porque me dá porno e comedia, todo lo que me gusta. Visit a local pumping patch. Que visites Un campo de cabazas, creo. que a túa parexa. A que vayas á horta. O sea, un plan romántico, ir á horta. Ir á horta e gózatelo, porque... Isto sí que é moi galego, ves? Cantas parexas non foron á leira do millo? Moitas. A medicita chamalle borrachera. Así, e despois leva a culpa ao jabalí, que moito me jode. Que sale a señora no Galicia Noticias. Mira o jabalí, como... O jabalí non fai eso, señora. O jabalí vai a comer, non vai a aplastarlle o millo. Mentras sea visitalo, guai. Ahora, porque estou a Galicia e me los conozco. Non le vedes a poñer nas calabazas, que nos conocemos a... 25. Unha cena de asesinato misterioso. Vas á cena e na cena hai un asesinato, entón hai que descubrir que foi o asesino. Cando existe aí polo medio. Por que non todas as mierdas cantas hai? Está, entón foi o que vai estar. Vaya toda canta mierda. En plan, vente aquí, vamos a hacernos un jueguito de un alguén ao asesino. Vaiche, por 10 euros, Ele vai a todo. Vale, a 26 sería sorprende a outro con regalos de Halloween. Un agasallo de Halloween en Galicia sería, por exemplo... Unha carta da DGT. Eso aí, sí, cuidado. Ese sí que é un agasallo, en plan, mira, cariño. Este non bichos mío. Este que... Que tamén, sabes que é moi gallego. Non regalar nada. A mí, hai unha cosa que me fai moita gracia do gallego, que é como en plan...
Vamos regalar por Halloween. Esa é unha cousa dos americanos, ese é un invento dos centros comerciais. Moncho. Con eso, estar safando de regalar todas as putas festas. Algún regalo tens que facer, cabrón. No, despois velos no MediaMarkt. Ya non soy tonto, é que non hai IVA. Eso non é invento, Antonio. El día sin IVA. Es que sería un regalo de Halloween. Terrorífico para a tua parella. Ir á ITV do amor de Bamboleo. Sabes por que lle chaman a ITV do amor? Por qué? Porque a maioría das parellas non a pasan. O que salen de aí deixense. Agasallo que lle podes facer a tua parella por Halloween. Collelo e dicirlle non me baixa. En principio non parece un agasallo, pero cando lle dixas non é verdad, verás que contento se pon. Eu teño outra. Dime. Unhas entradas para ir ver a Melendi. Prefieres a de antes, Prefiero que non lle baixe. Para hacer unha acampada na horta, pero ambientada en Halloween. O sea, ir pa horta con telarañas e ratas. Unha horta normal e corriente de toda a vida. O camping é vivir como un vagabundo pagando. Que te envolvas con papel de váter para ser unha momia. No. Que está luchando Pedro Sánchez? Pola transición energética. Non podemos estar apagando as luces pola casa e depois tirando papel higiénico para facer uso normal. Pero coítame unha cousa. Estos son planes en París. Non che sobrará que a tua parexa que fuses con papel higiénico. No, veña, vamos a coller e vamos a desenvolver. Que fixestes, Antonio, para terte que envolver un papel higiénico de riba abaixo? Bueno, si é por eso, aí apoio. As orgías non fai nin eres de tomar alcohol. Como tes que ser de guarro para ter que envolver a ti para un papel higiénico a acabar? Nah, mira, para. Vou ir pola máquina a presión e acabamos antes. O que non pode ser é que estea a xente tirando papel higiénico, facendo chorradas, e Pedro Sánchez usando polas dúas caras. Que está pasando por nos traballos que niña. E último, 30, que xogar a xogos de mesa, de medo. Que guai, xogar a xogos de mesa, Que é un xogo de mesa de terror? O parchís? O Monopoly. Que están moi ben, que a xente xoga. E, a ver, todas estas ideas están super ben para facer coa tua parexa se a queres que te deixe. Hai un xogo de mesa que respeto. Cal? O tute. Todo o resto me parece unha mierda. Cos amigos, facer tatuajes temporales. Quen sería tan gilipollas para andarse facendo tatuaje temporal con prácticamente 30 anos? Moi buena idea, sí señor. Moi buena idea. Para cada baixo é a mesma outra vez, pero con virilli. Fan desta idea, me gusta. Claro, cando nos toca lo personal, xa non é tan patético, Un tatuaje de Halloween en Galicia sería... Tatuarse no brazo non queda churrasco. Un tatuaje de medo en Galicia sería tatuarse a Isi en tanga. Para min, un tatuaje en Galicia de terror é tatuarse morriña. Todas estas frases feitas que poden salir nun anuncio de Gadis, En principio para no. min son tatuajes de terror. Malo será, morriña, un cocheo que non se compara. Sabes? É que se te tatuas... As coordenadas de onde está localizada a tua leira. Bueno, para. Para eso está o catastro. Non vou tatuar aquí as coordenadas das leiras. Que pois vas ali ao ayuntamiento e dices, dime onde está, e eu te digo, pues mira, este eucalipto é teu, este non. Pois mira, eso está moi ben, é un bo tatuaje, porque por ben a concentración parcelaria non se sabe cales son as túas. E así, as miñas son esta, venga, a funcionar. Imagínate que te confundes e pasas do veciño aquí. Sí, confúndeste. Lévanse confundindo moito na concentración parcelaria, moitos anos. Aquí recomendan facer cos teus amigos un concurso de historias de medo. Sabes cal sería un concurso de historias de medo? Un monólogo de Bras do Val. Non sería concurso porque gana el, seguro. Que máis historias de medo? Un meeting de Abel Caballero. Sabes que ganaría o concurso de historias de medo? Quen? Si te encontras
Non vai cara Víctor Fábregas. Ahora pasamos á sección para familias con nenos. ¡Bú! Un tema que temos que tratar é o punto 44, ir a facer o trick and treating. Trick and treating. Que parece unha cosa que non é, porque imagínate que eu te collo un sábado pola noite e dixo yo a unha chavala, facemos un trick and treating. E depois levo a pedir caramelos e a tipo, me cago en Dios. Que pasou? É o truco ou trato. Truco ou ¿no? trato. Entón, ti, claro, eso é moi mítico. Como sería o truco? Truco, trato, Cando acabes de falar en inglés avisa. Como sería o truco ou trato en Galicia? Sería ir polas casas para que che dean cousas. Podemos dicir que o truco e trato é estar na comisión de festas. Hostia, que me pasou aquí? Que susto, que se me puxo o ordenador en modo oscuro, de repente fixo así, a pantalla todo puxo moi negro. Señora mayor se asusta con la tecnología. Que por certo, non sei aí, pero aquí sabes quen vai pedindo polas casas que lle dean tamén dulces? E van disfrazados. A xente non Entroido. Sí. Podemos concluir que é la misma mierda en outra fecha. Quero dir, ao mellor a peña que lle mola moito o Entroido dixo e eu me quedé con ganas de... E xa, os que lle gusta moitísimo fan o carnabrán. Claro, tía. Que é como, xa está, non? Entonces... Que hai xente que non necesita que sea unha fecha especial para vestirse mal. Mira, hai xente que vai a first dates. Como sabes que vai disfrazada unha presentadora da Gallega? Que le diferencia? O truco do trato consiste tamén en ir disfrazado pedindo cartos, non? En principio, mellor que caramelos prefieres cartos. Pode ser que o truco do trato en Galicia sea a Guardia Civil. Unha, van polas casas pedindo e dúas dan un medo que gojona. E tamén levan luces que brillan na oscuridade, como decimos antes. Mira, as de solo que son 10, 8 son masturbarse. Facer un día especial de Halloween na casa de spa. Como te faz un spa na casa? Masturbarse na bañera. Que son todas de masturbarse, xa verás. Vale, seguinte. Tomar un café nun caldeiro. O sea, un fago todos os días, vaya. Un café de pota. Vale, pois como plan solo está ben, vale. Sí, levantas e tomas un café e masturbaste. A seguinte, facer pintar as uñas e rollo de Halloween. Que é unha cousa que tamén fago eu, que te pintas as uñas e depois masturbaste e é como se fora unha pava. Que te acurruques cunha almohada de fantasma? Sí, básicamente que te folles unha muñeca hinchable. Que é de masturbarse todo de solo, xa verás. Que te fagas como un look así de medo, non? Non te apreses no pelo da cabeza. Por aí viene la masturbación. Xogar a xogos de medo. Sí. Vale. Non tens ningún chiste de masturbarse aquí. Non nos estou facendo terteña. No, vai. Si, despois facemos un apartado solo con Halloween para paquillar. Non hai nada que dea máis medo que cando estás xogando e se pon a pantalla en negro e te ves a ti mismo. Eso pasa ti xogando e máis cando te acabas de masturbar. Vale, creo que vas conseguir facer todo chistes de eso. Veña, vamos. Decorar a tua casa con cousas de truco ao trato. Está hecho difícil, Está hecho difícil, sí, está jodida. Este é o truco e este é o trato. O que non pode ser é que subas ti a apuesta. Que queres, truco ou trato? Ai, non sei. Ai, bueno, este sí. Grava un tutorial de maquillaje de Halloween. Vale, esto saltamos. E última, ver unha película de medo solo. E que pasa Outra vez. Cando ves unha película solo? Que te masturbas.
Pois nada, esos serían os consejitos. Ai, Halloween para pereros. Patrocinado por Telegaita. Quero dicir unha cousa deste especial Halloween, que o que non pode ser é que che guste o Samaín e non che guste Halloween. Porque simplemente che está gustando máis porque é daqui. É como que non che guste Kiko Rivera e si que che guste Brais do Val. Porque son a mesma mierda. Entonces non podes facer eso. E todo isto non foi. Da igual o Halloween, da igual o Samaín. É todo por joder a Brais. Sí, efectivamente. Eu quedei contento que viña a hostia do Val e ata outra cosa. Por mí xa estaría. Despedimos este especial de Halloween. Chausilli, ¿no? Os